Saúdos, a localidade pontevedresa de Ponteareas é patrimonio do ciclismo. En o berce de grandes campións da bicicleta arrancou a 19ª edición da Volta a Galicia, un evento que no 2020 non se puido celebrar pola pandemia e que no seu regreso ao calendario Elite Sub-23 aplicou un estrito protocolo anti-Covid. Desde antíxenos a caravana da carreira para crear unha burbulla sanitaria. Todo estaba a punto para iniciar 4 xornadas de ciclismo que exixen a máxima seguridade na estrada. Nuestra misión fundamental es darle protección a los corredores, a los vehículos de la organización y a la caravana publicitaria. Atopar na nosa gastronomía, sobre todo nas nosas rosquillas que son tradicionais, pois un motivo máis para chegarse a nós. No noso río Tea, que vertebra toda a nosa xeografía local e que é rede natura, ¿no? Un espazo protegido e de gran beleza e valor paisaxístico e de fauna e bioloxía. En Ponteareas, antes de que se puxesen en xogo as primeiras camisolas de líderes, a Volta a Galicia homenaxeou a Guillermo Sande. Así más, de quen foi técnico da Federación Autonómica durante case 25 anos, recolleron o agarimo e admiración do mundo do ciclismo a un apaixonado deste deporte que nos deixou o pasado mes de xaneiro. Sande deseñou o percorrido desta volta, que se puxo en marcha cunha contrarrelox individual de 6 km. Tomaron a saída 117 corredores, representando a 17 equipos, 9 formacións galegas, 7 do resto do estado e unha portuguesa. O trazado deste prólogo por Ponteareas ia como anelo dedo a corredores potentes. As zonas para rodar rápido alternábanse con 3 exixentes costas. Polo perfil da crono, un dos favoritos ao triunfo era Marc Brustenga. O catalán do Caja Rural Seguros RGA quería celebrar cunha vitoria o seu salto ao pelotón profesional e así o fixo. Aquí o vemos, o ciclista que a próxima campaña militará no Trek Segafredo e que se impuxo por 6 segundos de marxe respecto a Noel Martín, o abulense do Vigo Rías Baixas, e medallista como piloto de Cristian Benge nos Xogos Paralímpicos de Tokio. O terceiro posto correspondeu a Iago Segovia, asturiano, do Iolo Cometa, que cedeu 15 segundos respecto a Brustenga. As diferenzas foron máis importantes do que se prevía, aínda que por diante quedaban 3 montañosas xornadas, a maioría dos escaladores cederon máis tempo do agardado. O Iolo Cometa, con 3 clasificados entre os 6 primeiros, foi o bloque que saiu mellor situado deste aperitivo. Vestido de amarelo no podio, Marc Brustenga, brillante gañador na apertura da volta. Ya sea conmigo o con otro compañero, pero la idea es salir de aquí, de Galicia, con la victoria en el equipo, o sea que vamos a darlo todo, a luchar y a dar guerra. Seguimos en Ponteareas, que tamén exerceu de saída meta da segunda xornada. Aos ciclistas agardábanlles os primeiros portos da carreira, un total de 4 nun percorrido de 149 km. Do corte de cinta volveron a encargarse a alcaldesa e o concelleiro de Deportes de Ponteareas, xunto ao presidente da Federación Ciclismo Galego. O terreo polo sur da provincia de Pontevedra era idóneo para presenciar unha gran batalla e o pronóstico cumpriuse. Miguel Ángel Fernández anotábase a meta volante do Porriño no quilómetro 14 e a partir de aí xa non houbo tregua. Un quinteto distanciouse camiño do primeiro porto do día. Ese grupo estaba composto por Barry Miller, Gonzalo Beato, Francisco García Rus, Antonio Barbero e Devin Short. Tiraba do pelotón o Caja Rural, o equipo do líder, que tiña a difícil misión de controlar unha carreira que transitou por territorio comanche. Os 5 de cabeza ascendían na entrada ao concello de Crecente, buscando a pancarta da montaña na Cañiza. Diferenzas mínimas. En o sprint polos puntos da montaña, García Rus, do Aluminios Cortizo de Padrón, batía ao irlandés Short neste man a man. A fuga foi neutralizada no descenso, pero de contado, na subida a Franqueira, formouse un corte de 14 unidades. O tempo cada vez era máis desapracible, e baixo a chuvia e a néboa, esta escapada coroaba en cabeza a segunda ascensión da xornada. O grupo de 14 presentouse cunha vantaxe d'1 minuto e 20 segundos ao circuito final, no que se afrontaba en 2 ocasións o alto de Vilasobroso. Nas ramplas deste porto íase quedar o líder Marc Brustenga, mentres por diante seleccionábase a escapada. No pelotón, o Vigo Rías Baixas asumía a persecución traballando pro seu xefe de filas, o campeón de España Elite Benjamín Prades. As diferenzas reducíronse, pero non o suficiente como para neutralizar unha fuga na que Fran Agea do Gomur foi o máis rápido en Ponteareas. Victoria do corredor do conxunto cántabro, dando tempo a un grupo de 7 ciclistas.
A Gea venceu por diante Dani Jiménez e Guillermo Silva, outros dos fuxidos Alex Martín do Olo Cometa situábase como novo líder da volta. Era una escapada que podía caminar y al final hemos entrado al circuito con bastante ventaja y hemos sabido gestionar y al final hemos conseguido rematar en línea de meta. Muy emocionante volver a la normalidad y mira, curiosamente con una prueba que dejó diseñada un técnico como era Guillermo Sande. Cando eu era moi cativo, os irmáns Rodríguez que siguen sendo pois unha lenda aquí no pobo. A nivel nacional Delio sigue tendo récord de etapas gañadas nunha mesma volta a España, 12 etapas que gañou nunha mesma volta. Foi gañador dunha volta, o irmán Emilio tamén foi gañador dunha volta e despois pasado pois bastantes anos tamén gañen eu. Entón, bueno, pois solo por eso evidentemente ten unha tradición extraordinaria. E agora, bueno, pois seguimos, teño unha escola que funciona moi ben, esperemos que de aquí a uns anos, pois a ver se podemos ter ou disfrutar de algún profesional que non pase moito tempo. A volta despediuse da vila natal de Álvaro Pino e trasladouse ao norte de Galicia. O concello lucense de Muras acolleu a terceira e penúltima xornada, outra etapa de media montaña, nun escenario que enamora pola beleza das súas paisaxes. Pouco máis de 600 habitantes, Muras preparouse para recibir a rolda autonómica e presumir do seu encanto. O acto protocolario de saída deu paso a un percorrido de 149 km con 2 portos de segunda categoría nos primeiros 80 km cunha terceira ascensión preto da meta. O portugués Patrick Videira, gañador da etapa raíña na volta 2019, marchouse en solitario no primeiro alto, o das Lobeiras. O representante do Fortuna Malla exhibiu boas pernas e corou escapado. Alejandro Franco pasaba segundo. Neutralizado Videira, o Olo Cometa imponía o ritmo defendendo a camisola amarela de Alex Martín. O ecuatoriano Richard Güera batía na cima de San Vicente a Videira. Rodando pola comarca da Terra Cha, a carreira preparábase para os 600 km finais buscando a meta de Muras. O británico James Woodcock do Team Farto BTC de Pontevedra tentaba sorprender e a súa aventura en solitario serviulle para pasar primeiro pola meta volante de Vilalba. O ritmo do Olo Cometa rachouno Pablo García. O ataque do ciclista do Caja Rural respondeu Fernando III nas ramplas de Viveiró, o porto que se coroaba a 12 km da chegada. O Vigo Rías Baixas tocoulle de novo remar a contracorrente, pero non puido evitar que se marchasen García e tercero, a quen se uniron Dani Jiménez do Supermercado Freud e Ángel Coterillo do Gomur Cantabria Infinita. O cuarteto superou o británico Woodcock e mantívose firme no seu pulso co pelotón. García do Caja Rural tiraba para meterse na loita pola xeral e na parte final do Porto lanzouse pola vitoria de etapa terceiro. O do Olo Cometa logrou uns 10 segundos de vantaxe que soubo administrar para anotarse o triunfo Muras e ademais colocarse como novo líder por diante do seu compañeiro de equipo Alex Martín. Jiménez, que entrou segundo, e Coterillo terceiro, escoltaron no podio da etapa a Fernando III, o dominador en terras lucenses. Sabemos que va a ser difícil porque la jornada de mañana es muy dura, sobre todo el último puerto, y lo intentaremos defender, sea con quien sea, y intentar llevarnos esta vuelta a Galicia a casa. Y es una actividad muy transversal, donde se potencian los valores, donde se da a conocer nuestro concello, la riqueza paisajística que tenemos, la riqueza natural. Somos Concello Starlight. A 19ª edición da Volta a Galicia resolveuse en Cariño, municipio da provincia da Coruña, que nos últimos anos se converteu nunha referencia para o ciclismo. Albergar en los últimos 5 años nada menos que Volta a Provincia de Coruña, Volta a Galicia hoy y Volta a Ciclista España en Vixerbeira, un final de montaña, y para un ayuntamiento pues que no llega a 4.000 habitantes es algo fantástico, es algo único, y creo que no hay muchos ayuntamientos en España que hayan tenido esta suerte, y eso habla mucho, yo creo, de la afición que hay. Hoy estaba lleno de gente a los deportes al aire libre y en especial el ciclismo, claro. A tirada raíña disputouse sobre 125 km e no primeiro punto quente do día en Ortigueira, Jorge González sentenciaba a clasificación das metas volantes. O alto da Garita da Herbeira, o coloso desta volta, tiña a súa cima a 10 km da meta, pero o momento clave da xornada chegou moito antes. O Gomur meteu a 5 representantes neste corte de 20 unidades e poñía o pelotón contra as cordas. Tentaba reaccionar desde atrás o uruguayo Eric Fagúndez e a súa roda saía o líder, que contaba na escapada co seu compañeiro Alex Martín, segundo na xeral. 2 minutos e medio era a vantaxe que lle comunicaban os fugados, entre os que se atopaba Patrick Videira.
O portugués reforzaba o seu liderado da montaña tanto no porto da Faladoira como no de Cruz Encarnada. Por a súa superioridade numérica, o Gomur era o equipo máis interesado. A diferenza íase reducindo co Aluminios Cortizo e o Guespor tirando por detrás. Na meta volante de Cedeira era Caja Rural quen asumía o peso da fuga. Estaba a piques de iniciarse a subida a Garita de Herbeira, onde Patrick Videira volveu demostrar que era o escalador máis forte da carreira. O portugués do Fortuna Malla soltou este pau ao que ninguén respondeu. Ademais de aspirar a victoria parcial, era un ciclista perigoso para Seral, porque se atopaba a 48 segundos de Alex Martín, líder virtual. Caja Rural con Pablo García esperando o seu momento tentaba que non se disparase a vantaxe do luso, a quen podían ver nalgúns treitos do Porto, pero non conseguían cazar. Videira ia encendido para triunfar por segunda edición consecutiva na etapa reña da volta. No pelotón, a desesperada arrancaba Prades, co líder terceiro a súa roda, pero os máis fortes da escapada eran inalcanzables. Perseguindo a Videira, quedaban nun man a man Alex Martín e Pablo García. Lucindo a camisola branca de mellor sub-23, o do Eolo Cometa vía perigar a súa victoria na Seral pola exhibición de Videira. O do Fortuna Malla necesitaba recortar 20 segundos máis para facerse coa camisola amarela. Unha espectacular panorámica de fondo estábase a vivir o momento culminante da volta. Videira apertaba ao máximo para incrementar a súa vantaxe sobre Martín e García. A incógnita sobre quen sería o gañador final da carreira despexouse en cariño. Videira recreouse na celebración do triunfo de etapa, regalando uns segundos que agradeceu Alex Martín. O do Eolo Cometa deuno todo ata o final e adxudicouse a volta por 20 segundos. Así o festexou o seu director, Rafa Díaz Justo. Que no sé, pero vamos, creo que ganó. Bien, tío, bien, bien. Enhorabuena, chavales. Espectacular trabajo, espectacular trabajo. Grandes. Hemos mantenido un pulso muy bonito con el corredor que ha ganado la etapa, porque también estaba muy cerca en la general, pero al final he conseguido mantenerlo más o menos cerca y he podido ganar la general de la vuelta. Podio da etapa coa victoria de Patrick Videira, metas volantes para Jorge González. A montaña foi pro portugués Videira. Alex Martín rematou como mellor sub-23. Primeiro galego Rubén Fernández. Victoria por equipos para o Caja Rural. E camisola amarela para o catalán Alex Martín, con Videira segundo e Pablo García terceiro. Deste xeito concluiu a Volta a Galicia do 2021. Ata a próxima.